Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Tormenta interna no seo do Partido Socialista contado o caso Salazar, das denuncias por inacción do malestar crecente que hai dentro do Partido Socialista ao constatar que a súa dirección mirou para outro lado durante meses coas denuncias por acoso sexual que se presentaran contra o exasesor e home forte de Sánchez no aparato de Moncloa, Paco Salazar. Recoñece a dirección socialista de Rosna xestión deste caso, pero segue resistíndose Ferraz a levar a Salazar a Fiscalía como lle veñen pedindo distintas voces internas no seo do PSOE. Por que? Non aclara moi ben o PSOE, porque o xer español apunta directamente a Sánchez. Fernando Garea conta que membros do propio goberno e dirixentes socialistas coinciden en soster que é Sánchez quen está protexendo a Salazar. E engade que o presidente se mantivo aínda en contacto con Salazar despois de que Salazar fose cesado o verán pasado tras ascender as primeiras denuncias de acoso sexual contra el. Aquí é unha guerra aberta dentro do PSOE, está claro. Non é un solo escándalo. Como dixo Roberto, cando se denuncia este señor é xusto nun momento que van a nomealo, non a denuncia secretario de organización. Claro, pero cando van a nomealo, o sea, está claro que non sabían o de antes e esperan ese momento claro. para sacarlo nese momento. Entonces, está concertado. E isto tamén está sendo concertado. Todos os días eran escándalos, porque debe haber seguramente algún tipo, me gustaría saber cuál, algún tipo de guerra interna. Eu intuyo que é unha guerra entre a bella guardia de antes e os novos que chegaron con Pedro Sánchez, Ábalos, Cerdán e este señor, porque este señor é pata negra pura, porque non só lle filtran acosos, lle filtran tamén que estuvo cobrando sin traballar, etc. O sea, é unha guerra pero un tras outro cos que trouxeron. Non sei se é unha guerra aberta, pero unha guerra por toma de posicións ou por o que sea, claro, a guerra está levando por diante o partido. Pero que estou vendo que hai como unhas vinganzas, ou ti me quitaches ou te poño aquí, porque senón non me explico eu que salgan todos os días puntualmente tantas denuncias e sepan todas a vez, non? Porque unha sola puntual sí, pero tantas eso ten que ser... Momento, como non se pode levar a guerra, digamos, nunhas primarias, levas a guerra así. Intuyo que vai por aí, home, non teño información confidencial nada polo estilo, pero analizando outros casos de outros partidos, ten que ser algo así. Parece que como si Sánchez escollera esta xente escollendo el, que é moi distinto, porque esta xente son pequenos líderes locais con certa forza nos seus territorios, todos eles, Santos Cerdán con pequenas tramas ali en Navarra, Ábalos con certas tramas en Valencia, este señor Salazar que tiña certo poder en Dos Hermanas, que non tiñen así. E isto é o que había. Entón, foron os que lle ganaron a campaña a Sánchez seguramente porque tiñan a tecnoloxía ou saben como se fai para ganar unha campaña desta, saben as trampalladas todas que hai que facer para ganar e ganaron. Pero tamén é curioso que 3 dos 4 señan uns cochinos, coño, uns tipos... Es que Sánchez seguramente é un deles, parece que Sánchez é o puro e os outros son así, xuntaríanse entre eles, verían que este é o mellor o que ten máis dotes para liderar a cousa, porque o mellor eles saben que non poden ser, e apoian e montan, que Sánchez non se pode librar deles, non é tan facilmente como de Salazar. Igual que estos escándalos de corrupción son de corrupción son de estilo, cuando aquí atacas a alguén te que atacar onde lle doe. Por exemplo, se visto que os escándalos de corrupción de diñeiro non afectan. Entón, como se usa? No ámbito da esquerda é moito máis eficaz atacar con escándalo sexual, porque eso é caída segura, precisamente porque falos entrar en contradicción, fallos un daño interno, etc. Entón, que se filtra? O filtrador que filtra dai? Que lle filtraron a Rejón? Que lle filtraron os demais? Porque saben que aí caída segura. Sí, estou totalmente de acordo contigo. O que me chama a atención é que nun entorno tan cercano, tan pechado, coño, che salgan 3 tipos destas características que lle dicen enséñame o escote. Pero de onde ven Pedro Sánchez? De onde ven a familia do Sogro? De onde ven? O sea, parece como si fuera que veñen da alta academia, da diplomacia ou cousa así. Por exemplo, na cousa das manifestacións do 8M, como baixaron de xente. Se nota, porque ese electorado, esta xente que antes era moi activa, vindo estos escándalos todos un tras outro, vaise lentamente dando esa afección. Igual desmoviliza. Sí que e máis afecta iso a un público moi tal, igual que o de Israel. Son cosas que lles afectan moitísimo. Eles saben perfectamente que o candidato é moi malo. Eu creo que a Extremadura están dando como que se chama agora a terra de sacrificio. Sí. Como, cuidado, como en Galicia... Vamos a purgar aquí todo. Como en Galicia, nas eleccións anteriores, que parecía que o PSOE estaba traballando po BNG. Bueno, non parecía que estaba traballando. Non parecía. Estaba traballando po BNG, evidentemente. Pagou un alto precio para ele, claro. Si vedes o Cixin, inflamos moitísimo. O que quede Sánchez xa dá por perdido o territorio, xa o dá por perdido, entón dá igual un que outro. Isto decímolo sempre, pero se cadra non o dá por perdido e iso indica moito de que tipo de persona é Sánchez. Se cadra é que non o dá por perdido. Pero non estará el solo, supoño que alguén estará pensando estrategias. Ou non, ou está el solo porque manda tanto que xa non ten...
os estrategas non teñen traballado mal, cuidado, con xa se nos gusta ou non. De feito, aí o temos. Menos mal, porque se teñan traballado mal estaríamos aviados. Aí o temos empoleirado e por 2 anos máis. Entonces, bueno, sí, pero eso non ten máis mérito que montou unha alianza. Vale, pero foi capaz de montar, os outros non. Entonces, os outros non lles daba. E foi capaz de resistir na última semana e darlle a volta as cousas. O sea, tampouco pensemos que é un zoquete, porque senón vamos outra vez a non, eu non digo que sea un zoquete, eu digo que el quere proporcionar esa imaxen de si mesmo como un resistente capaz de enfrentarse a todo. Xa o veremos agora. No, a estrategia intuyo eu, desde fora, obviamente, é que quere visualizar primeiro. Esta señora vai a seleccións porque non podía pactar con vos. E probablemente teña un vos ainda máis forte. O sea, teóricamente, que horror que non pode pactar con vos antes que pactar con vos boas eleccións, vale? Moi ben. Ora tes un vos doble de forte. Cuidado, que seguramente che cobra máis caro que en Valencia. E ora, claro, eso quere visualizar Sánchez. Dicir, mira o PP o que ten que tragar, as cousas que ten que facer, o que ten que na agenda verde, inmigración, todo así, para seguir. O que quere inflar a Vox e o que quere xogar a unha idea en que Vox e PP están moi cerca un do outro en escaños para meterlle medo a xente e mobilizala. Ou para intentar quedar el de primeiro nas eleccións. Cuidado, que é algo factible. Non estou falando de broma, porque se xunta todo o voto da esquerda en el, pode ser a primeira forza, ainda que os demais sumen 200. PSOE pode perfectamente ter 130 e os demais 200. Pero sendo a primeira forza do PSOE. Todo pode pasar, pero eso non é o que indican as enquisas. No, pero algunhas xa estou vendo, O sea, que van para aí. Estou referindo a última semana de campaña, cando estaban repartindo ministerios. E xa estaban discutindo quen iba a ser e xa daban unha maioría de 200. Me acordo eu, porque esa campaña seguín aquí, seguín todos. A última semana, sobre todo. A última semana foi desastrosa. Entón, eso que digo eu. E outro aproveitou, cheirou a debilidade, deuche onde doía, mobilizou despois das que tiñes con vos e foi capaz de raspar o suficiente para que a ti non te dera. E eu raspouche esa semana 4 escaños e xa non entraches. Eso me refería, non que non poras foi capaz de patar. Si non é eso, esa perda por ir de sobrado. O problema de Sánchez é estas corrupciones, estas corruptelas. Si non, él sobrevivía ben, porque esta lei da multirreferencia vai a aprobar o PP tamén. No, claro. Como vai a votar en contra do PP de eso? Vai levar unha tanda de leis que vai a aprobar o PP as tres. Vai a aprobar esta, vai a aprobar a subida das pensións e vai a aprobar a subida dos funcionarios. Entón, xa vai sair do aillamento. É dicir, que non vai ter visto... Que pasa? Como sabe que pola esquerda non lle van romper. Bueno, unha parte da esquerda sí. Podemos, a outra non. Podemos xa lle rompeu. Pero... E a outra romperá antes de que cheguen as eleccións. E veremos a Yolanda que o goberno socialista é un goberno que non cumple. Xa o dixo onte a conta do Sáhara facendo unha cousa bochornosa. Ou Yolanda Díaz que acabe no PSOE tamén. Bueno, eso pode ser. Que é unha solución tamén. Pero desde logo romper non rompe. É dicir, macho do goberno porque apoiar a saída da multiprecedencia. A mí tenme pinta, desde logo, sin ter a información que teñen os compañeros, que é unha luita por posicionarse no PSDG post-sanchista. Quero dicir que non está a ver como se colocan, isto ven máis ou menos a ti, hai que tomar como unha guerra de posicións, tomar posicións para cando, porque estas batallas danse antes, mentre está vivo o presidente anterior, porque é cando cae, cando hai que estar colocado, despois xa non vale de nada, unha guerra sucesoria, non? Entón, hai que topar unha arma de destrucción masiva, topar unha arma nova. Que con acusacións de, como no caso de que pasou na sede de Moncloa, non? Toparon que se denuncias a un señor por ese tipo de cousas, a inhabilitación é inmediata, e o cese inmediato sin escuitar as partes, o cese ás horas, ni siquiera escuitan a outra parte, a ver que pasou, ni siquiera hai un mero amago. Entón, esta é a nosa, dicen, esta é a nosa, non vamos a o matice que o caso Salazar é acoso sexual e isto é acoso laboral. Pero meten ya a palabra acoso no medio, claro, que queda como no. Pero o adxectivo aquí eu creo que é o determinante. Claro que é distinto, pero son supostamente non hai denuncias falsas. Non? Supostamente non hai denuncia falsa ninguna, que este señor que escribiu un libro contra as denuncias votáronse todos a él, non? Soto Ibar, sí que escribiu no ABC. Por eso digo, votáronse todos a él. Entón, supostamente no partido dele non hai denuncias falsas, entón son presos do propio relato. Que pasa? Se non é unha destrucción masiva, a consecuencia é a destrucción mutua asegurada, é como unha guerra nuclear. Se ti atacas ao outro, te dache a represalia e ao final queda destrozado. Ao final o que mellor analizou foi o alcalde de Ares, Julio Iglesias, que acabas de decir. Ao final vas destrozar, porque estás destrozando o partido literalmente. Ao final é unha guerra de todos contra todos, pero con armas mortais. O
sea, non é unha arma, bueno, ou unha corrupción ou alguna cousa así menor, non? Como se facía antiguamente, con algún tipo de filtración, algún tipo de aviso, un pequeno de cosa así, non, esta cousa é mortal. Porque claro, non só desprestixia o partido, desprestixia a persona tamén. Isto deseche na túa familia, todo este tipo de cousas te pode ser. Claro, pois claro, é que tampouco se diferencia sexual de laboral, se mete a denuncias da cosa e xa está. É como se está facendo. Inés Rei é unha figura, insisto, que ten máis futuro que pasado no PSOE e no PSDG. Eu creo que se alguén o que intentaba barruntar era que con esta maniobra podería eliminar a Inés Rei do escenario político, a min pareceme que equivocase. Ao mesmo tempo estáse a elaborar esta teoría de que Inés Rei é unha sorte de Díaz Ayuso manexada pola súa man dereita, que isto tamén está no aire, non? A min estas reduccións de mulleres políticas a meros elementos parlantes pareceme unha falta de respecto absoluta. Así o digo de claro. En todo caso, se Inés Rei tivera, que a min a día de hoxe non me consta, algún tipo de aspiración política ou de ambición política, son perfectamente legítimas en Inés Rei ou en calquera outro político que estea nunha posición para ter esas aspiracións. A día de hoxe non me consta que as teña, pero se as tivera, cal é exactamente o problema? Bastos. No, problema non hai ningún. O problema é que Inés Rei, en cuanto sale o caso de Tomé, é a primeira que monta un manifesto contra Tomé. Que isto ten pinta de guerra porque parece que as acusacións e todas estas cosas foron a semana pasada. E que ahora saen todos de repente. A semana pasada se puseron todos de acordo e non son de fallanos atrás, como está vendo. Parece que son de anos, pero sacanse esta semana. Non se sacan a medida que van pasando, como sería normal. Entón digo, parece que hai algo, non sei, a min desde fora, parece que hai algo de estrategia. Entón, se Inés Rei pues, fai un manifesto contra, neste caso contra Besteiro, cuidado, non é contra Tomé, fai contra Besteiro, no? Obviamente os besteiristas ou o que sea así, que polo que veo mudan de alianzas, que ahora está Caballero con eles, a Gonzalo Caballero que está con el, pois deféndense e sacan. Caballero ten unha posición singular. Ten singular, non? Pero neste caso estas alianzas mudan, en política sempre mudan dun lado para outro, e ao final o que era teu amigo principal pasa a ser teu enemigo e viceversa. Eu non vexo a Gonzalo Caballero pactando con Gómez Besteiro ni con o entorno de Gómez Besteiro. Non o vexo, pode ter un enemigo común. Onte no mesmo cheo criticaba a vez a Besteiro e a Inés Rei. No, poden ser enemigos, pero poden ter un enemigo común, Faltaba criticar a dereita e a ultradereita para así facer o argumentario completo de Gonzalo Caballero. E cousas pero teño visto na política, cambios pero teño visto na política. Pero non que diga, non teño esa información. O que digo é que aquí parece que, claro, se defenden contra e uns atacan a Besteiro sin ter culpa ninguna da cousa de Tomé, entón, os outros atacarán e defenderán. A ver, o tipo de maniobra é unha maniobra contra Besteiro. Porque é a típica cousa que te fan unha cousa e despois Besteiro lo sabía. Non é o típico, Besteiro lo sabe, Besteiro ten que dar explicacións, Besteiro ten que estar, é o típica maniobra. Que pasa? Si caera Besteiro ou Besteiro quedara moi deteriorado na xogada, supoño que sería xente de Inés Rei ou así quen querían liderar o novo partido. Ou boto en falta o presidente de Deputación de Coruña, que non lle oín falar aínda, non lle oí ningún comentario ao respecto. Pero sería xente dese entorno, senón para que fan ese lío. Entón, Gonzalo Caballero dirá, se queda esta, non podo volver eu. Que eu creo que ten intención de volver. Outra cosa que lle salga. Entón, por eso ven esta xogada. Me interesa de momento que siga Besteiro, para controlar despois. Non é que sea aliado de Besteiro, me interesa que siga. Penso que é algo así deste estilo. Ahora, como di Jiménez, na executiva non vai pasar nada, porque estas lutas son para cambiar a executiva, non para que siga a executiva actual. Entón, convocaron o Comité Nacional, e o Comité Nacional pois non sei como está estruturado, pero tampouco eu creo que haya gran cousa, porque se Besteiro se molestou en facer un Comité Nacional a súa medida, non creo que pase gran cousa. Nesta teoría dos universos paralelos, eu non creo que exista un universo paralelo onde Gonzalo Caballero sexa novo líder do PSDG. Pero el quere, non é... Sí, quere. Eu quero tamén ter 3 millóns de euros na conta corrente, non os teño. Vale. Desexar é gratis, pero o tempo de Gonzalo Caballero pasou. Pero él non o sabe. Pero non o sabe, non non quere saber. Pois ten un problema de percepción. Para un tipo que é profesor universitario de economía, se a percepción che falla, pois mal diagnóstico vas facer. O PSG na situación na que se atopa non se pode permitir o luxo de poñer un parche.
Non pode buscar unha, pois non sei, un histórico que se poña aí ao frente para... Non se pode permitir ese luxo, non pode perder o tempo. Pero claro, na situación na que se atopa, xa non falo por todos estes casos que están a xurdir estes días, sino o punto de partida, que é ese fracaso nas últimas eleccións autonómicas. Tampouco se pode permitir o luxo de, ao mellor, esas persoas que teñan unha boa imaxe, caso Inés Rei, que prescinda da súa situación para liderar o partido. É que é moi difícil a situación ahora mesmo pola que atravesa o PSG. Tiene que cambiar unha alcaldía por un posto de diputado. Pero mirar unha cousa. E ademais ten que ser alguén que teña, digamos, visibilidade. Mirar unha cousa. Bueno, o alcalde de Vigo que pensa? Por eso digo, está calado. É outra variable interesante. Un momento. Bueno, xa se posicionou co que dixo Carmela. Fai 10 anos Pedro Sánchez es un cadáver político, Pedro Sánchez está muerto, Pedro Sánchez lo echamos para afuera, que lo botó na executiva fora así de mala modo, mira, aí o temos. Cuidado na política que fai moita reviravolta. Aquí non todos xogan e todos teñen ambicións. O PSOE de Lugo está dividido. Na propia Diputación Provincial os de Tomé a maioría, pero non... Quero ver si os que non, por exemplo, Iván Castro, que foi que se presentou unha lista, e logo casi 40% dos votos. Esas personas van a apoiar seguir patando contra mí. Eso quer dicir que ou van a facer forza. Ainda non se sabe o candidato ou se sabe. Non. Bueno, está secundando a alcaldesa de Burela. Sí, pero se barallaron a semana. Vale, ainda non vi ningún... Non, pero claro, que se non teñen resolto. No, claro, pues tienen que resolver eso internamente. Despois, o BNG, efectivamente, o que está dicindo vos, pode salir moi mal parado desta. Porque queda esta votación moi mala. Yolanda Díaz falaba, non se sabe moi exactamente en nome de quen. Porque dado que Sumar como movimento político está esvaído, case que xa non existe, non se lle coñecen constantes vitais, Más Madrid desmarcouse, Esquerda Unida desmarcouse, Compromís desmarcouse, a Xunta desmarcouse. Entón, exactamente en nombre de quen falou Yolanda Díaz o pasado venres na Sexta, nesta actuación, insisto, un tanto hiperventilada e ultra indignada? Hai un grupo que se chama Movimento Sumar. Hai un grupo, pero que cabe nun taxi. Caben nun VTC, pero eu non va máis aló. Esta é a traxedia de Sumar. Pedro Sánchez é consciente de que non pode permitir o afundemento absoluto de Sumar se alberga a máis remota esperanza de que nunhas eleccións xerais poda haber algo a súa esquerda co que sumar para evitar un goberno da dereita en España. Eu creo que é consciente do ridículo absoluto que fixo Yolanda Díaz. Entón eu creo que Sánchez non é que intente poñer calma co seu socio. Eu creo que non hai marexada entre os socios, porque eu non creo nin que Sira Rego, nin que Pablo Bustinduy, nin que Mónica García estean nesta posición de profunda indignación que sostén Yolanda Díaz. A sostén Yolanda Díaz a título individual, eu creo que para intentar sobrevivir ela mesma. Eu creo que pintan bastos para Sumar. Imos ver agora unhas eleccións en Extremadura onde Sumar nin se presenta. Entón, en fin, eu creo que o goberno foise a dormir o venres pola noite tan tranquilo como se fora 24 horas antes. Este é o grado de preocupación para o goberno, para a parte socialista do goberno, do que dixo Yolanda Díaz. Non só non se presente, é que sin Yolanda Díaz parece que vai sacar mellor resultado. O problema é que Sumar apoia esa candidatura. O que pasa é que creo que ten un posto de recheo en toda a lista. Me parece que ten e ni siquiera militar. Entonces, pero eso é demoledor. O sea, que se non vas ti e vas con ti, a sacar mellor resultado. Eso, cuidado, eso implica que probablemente haya movimentos dentro do Esquerda Unida dirá vai mirando por onde vai o vento e vai ir mellor con Podemos que seguindo con Sumar. A Esquerda Unida tamén forma parte do núcleo do partido Sumar. Entonces, por un lado, si se aparta de Pedro Sánchez, mala cousa porque parte por algunhas persoas porque se queda sin goberno, pero se sigue con Pedro Sánchez tamén parte polo outro. Entón, que non ten unha solución fácil o que está seguindo Yolanda Díaz. Ten un proceso de descomposición polo que decía de Santos. É un partido mal organizado, un partido que é unha especie de cáscara que sirve para a tratar moitas forzas de esquerda que antes estaban separadas e xuntou. As forzas de esquerda cada unha ten vida propia e cada unha está mirando onde máis lle convén ir. Por exemplo, a Xunta e todo, a ver que fan en Aragón.
si se van con Yolanda Díaz ou montan lista propia con Podemos ou cosa por estilo, ese tipo de cosas, al final acaban o partido rompendo. Entonces, al final, o que non quere evitar Pedro Sánchez es que non pode evitalo. Pero queríamos preguntar por la cita política desta fin de semana, as eleccións en Extremadura, que abren un novo ciclo electoral en España. Son as primeiras eleccións no noso país en ano e medio. En medio minuto, que esperades desta cita, profesor? Hai dúas peleas, unha Vox-PP, creo que é a principal, a ver como se posicionan relativamente, porque, por exemplo, un hipotético resultado que ganen os dous, que eso parece que é obvio, que o PP se manteña, por exemplo, con 28 é unha derrota. Pero se leva a maioría absoluta é unha victoria aplastante. Tes un novo líder no sur. Entón, eso que se está dilucidando. E no sur a da esquerda. Me interesa a mí, sobre todo, creo que ten máis potencial de movimento, creo que o peso todo o mundo dá por descartado, é que saca a forza da esquerda. Se sube moito, sin Yolanda Díaz ou non. Porque eso sí que non ten relevancia a nivel de goberno, pero sí que ten relevancia a niveis de movimento de partidos.